San Manuel era fillo dun gran presidente do Centro Galego, Manuel Casado Nieto. O pai viña aquí os sábados ás reunións da xunta directiva e por veces viña tamén un neno que daquela tería posiblemente 13 anos, unha cousa así. A min sorprendíame aquel neno que en vez de andar xogando por aí, enredando, iba seguindo os libros da biblioteca. E entón un día que o pai dixo: oye, teño o rapaz por aí, a ver se entretés un momento. Pois eu achegueime a él e comenzamos a falar de libros. Que mellor maneira de comenzar unha amistade. Aquel neno era, como di Carlos Casares nun artigo que teño aquí e que lerei só ao final porque tampouco temos tanto tempo, era un privilexiado. Vou ler o que di Casares, outro amigo morto. Se non fose, decía Casares, por esta morte temperada, poderíase dicir que Joan Manuel foi un privilexiado. Desde neno pasaba as vacacións de verán no Castro, onde dispuña dunha habitación coas paredes decoradas de fermosos monigotes pintados por Vicente Risco. De mozo participou nas loitas estudiantís, pero ocultaba as multicopistas clandestinas debaixo da cama. Desto vou contar algo todo. Encantaba o disparate. Quizáis por fuxir da vida regalada que lle tocara. Era inocente e despistado, intelixente e divertido, moi bon poeta e unha gran persoa. A casa de San Manuel Casado estaba ateilada de libros. Recibía visitas, todo canto galego importante viña aquí ao centro a falar. Pasaba logo unhas horas na casa de Rambla de Cataluña. Xente como Filgueiro Valverde, Otero Pedrario, Vicente Risco, Silvio Santiago, e podería eu decir 20 nomes ou máis. Aquel neno que falaba castelán na súa casa, porque a súa mãe era de lingua castelán, oía falar a xente importante que viña á súa casa, oía falar que falaban en galego. Nunca tivo un complexo de inferioridade pola lingua, como tivemos nós, os que chegamos a Barcelona cunha maleta de cartón e unha caixa de zapatos, un queixo e uns chourizos para alguén da nosa aldea que nos dese acollida e que nos buscasen traballo. Nunca se sentiu un emigrante. El naceu en Barcelona. Cando falo desto, e falei varias veces, penso nun fermosísimo libro que escribiu ese home a que teño ali na outra banda da mesa, Jesús González, outro deses amigos que nunca me fallou, A lingua secreta. Cando ele era neno, oía que o seu pai e os amigos do seu pai falaban unha lingua que non era aquela a que el aprendera na escola. E pensaba que no mundo había dous linguas. Unha lingua para os nenos, que era o castelán, e outra lingua para os grandes, que era o galego. E por iso el, de neno, debecía por chegar a grande e poder falar aquela lingua secreta que a xente grande coñecía. É un libro fermosísimo. Pois ben, San Manuel Casado foi un privilexiado. O seu pai, un xurista de prestixio, unha personalidade na vida social de Barcelona. A súa mãe, unha muller inteligente, boa escritora. Na súa casa había moitos libros, chegaban escritores, pintores, figuras importantes do mundo xurídico de Madrid, de todas partes. Ben, este neno que nacera en Barcelona decidiu elexir unha patria, pero esa patria non era Galicia,
era o Castro de Caldelas. Galicia para él era algo que estaba alrededor do Castro. Era ali, no Castro, onde él tiña o seu paraíso. Juan Manuel amaba o Castro. Galicia para él era unha abstracción. Amaba o Castro e amaba aquela lingua, que era posiblemente, como no caso de Jesús, a lingua secreta dos maiores, a lingua que falaba o pai con Silveira Valverde, con Paco del Riego, con Silvio Santiago, con toda a xente que pasaba pola súa casa. Había, pois, unha lingua de tada os nenos, e unha lingua que era a lingua secreta dos grandes, dos importantes, dos solemnes, a diferencia do que nos ocurriu a todos os que aquí somos inmigrantes, que sentíamos a lingua como un estigma, como algo que nos marcaba o cuño da pobreza e da dificultade de integración. Pois eso foi o que nunhas conversas longas aquí por estes espacios e sobre todo na biblioteca, penso eu que da mesma maneira que a curiosidade de Juan Manuel vivificaba a miña consciencia de galego, penso eu que tamén alguna daquelas palabras que lle dixen vivificou o seu amor á lingua. Todo o demais de Galicia, a Coruña, Vigo, era eso. Eran arrabaldos do Castro de Caldelas. O Castro de Caldelas realmente era a capital de Galicia. Como para min a capital de Galicia é o Val de Láncara. E todo o que hai demais son cousas as que se vai en autobús, pero non é realmente a patria. Coñecino, pois, cando era San Manuel moi neno. El quería, teño que calcular, pero se eu tiña daquela 30 anos, el quería 10. É unha maravilla pros que adicamos a nosa vida a un traballo de docencia, desde os niveles máis baixos hasta os niveles máis altos. Era unha maravilla ir descubrindo o mundo a un neno, recomendarle un libro. Por que Juan Manuel, que falaba moito de libros co seu pai, abríase moito máis nas conversas comigo? Posiblemente porque había un sentido reverencial co pai e non comigo. Foi unha experiencia didáctica extraordinaria para mí. Cando xa era un mocete, el recomendarlle un libro e que viñese e falábamos daquel libro. Foi logo un gran poeta, extraordinario poeta. Agora acábame de decir Jesús González que un dos grandes poetas de Galicia, Arcadio López Casanova, catedrático de literatura na Universidade de Valencia, dixo que ese é o libro máis hermoso que se fixo en poesía en moitos anos en Galicia. Sei que isto vai ser unha revelación. Os libros de Juan Manuel circularon esporádicamente, ás veces circulaban en edicións non penales, por exemplo, o seu primeiro libro, que foi para min unha tremenda revelación. Aquel libro, Registro de Menores Espantos, do que pensei que perdera o exemplar que Juan Manuel deu-me adicado, e non, apareceu milagrosamente hai pouco no balurdio da miña biblioteca. Ali descubrí que aquel neno a quen eu lle recomendaba libros, e logo sentábamos a falar dos libros que el lera e que el tamén lera, aquel neno convertírase nun gran poeta.